Pois xa sabedes, esta noite ides a facer o truco o trato, teredes que levar paraugas, é o máis recomendable. E nas casas teremos que ter ben de lambonadas, porque vanos a petar as portas e algunha chuchería hai que dar aos cativos e os que non son tan cativos, porque ademais ya está claro, estamos nestas datas, supoñemos que a venda de chucherías aumentou e moito, non? Nestas datas e en xeral, Rocío, mirade por aquí, porque subiu un 8% o consumo de lambetadas ao longo do ano. E é que cada español consumimos unha media de algo máis de 2,5 kg ao longo do ano. Os que seguen triunfando, os de toda a vida. Caramelo e goma de mascar. Unha cousa que chama a atención, pois tendo en conta que as lambetadas tamén subiron de prezo, como subiu de prezo o azucre. Pero claro, quen se resiste a darlle esa alegría ao corpiño. E que pasa? Que nós hoxe mandamos a Carlota a unha tenda de Compostela e ali hai unha variedade, 1500 tipos diferentes de lambonadas. Sería ela quen de resistir a tentación? Ai, sabedes que neste país comemos unha media de 2,5 kg por persoa de lambetadas? A min, como me deixen sen supervisión, acabo con elas nun día. Cal prefires ti? As máis tradicionais ou as máis modernas? Las tradicionales. Ok. Estos regaliz, ¿no? Sí, Ajá. con forma de palo, creo. La de colorines. Sí, a de bolitas. Quieres de comer lambonadas? Muchas. Demasiadas. Estas ou estas? Yo quiero esta. Estas non te chaman atención, as modernas? Si son de un comercio local, sí. Bien, moi ben. Suso, camiñando no paraíso. Segundo, a túa percepción desta tenda, como está o sector das lambetadas? Temos unha importante preocupación porque hai unha subida importante dos prezos, en algún caso hasta 2 dígitos, especialmente no tema do chocolate e do fruto seco. Cantas referencias? Porque hai miles. Pois aquí temos en torno a 1100 referencias, tamén existe produto de temporada. En estos momentos estamos na época de San Maín e hai un montón de produtos relacionados ca temática do tempo. Podemos empezar por todas estas creacións, que son cousas exclusivas que facemos nós aquí na tenda, en donde traballamos con este tipo de produtos que representan a campaña. Caramba. Típico produto para compartir, pois o típico chegas a unha casa, hai outras modalidades tamén, pois en vez de levar unha botella de vino, pois levas unha varieté e despois de cenar, pois picades e tedes un momento dulce. Mira, nueces de macadamia, amêndoa... Ai, mi mamá, pero isto está carísimo. Suso, esto está... Isto é como está o mercado. O mercado tuvo unha subida moi importante. En este produto concretamente, a zona de chocolate e frutos secos, no chocolate subiron 2 dígitos. Estamos falando de unhas subidas en torno ao 20-30%, dependendo a marca. E mira, eu penso que as lambetadas xa non son ardantes. Tes algo para xente nostálxica? Sí, claro que teño cousas para xente nostálxica. Mi madriña, vivan os 80. Produto específico, aquí o que pretendemos é unha caixa experiencia, o que se pretende é que os produtos que están aquí dentro que te recorden aquela época nostálgica dos anos 80. Podo che adiantar que terás petacetas, terás caramelo Cuba Libre e tendrás todos aqueles produtos que de alguna maneira recorden aquela xuventud. Mira, Suso, aprendín un montón. Moi ben, moitas gracias pola visita. Veña, vou con subidón de azúcar. A verdade é que as gominolas, as chucherías entran durante todo o ano, verdade? Mas a ti Dixo que... Yaiza 2,6 kilos por persoa ao ano. Ou cada 6 meses Ti tamén. igual comes algún máis. Eu subo un pouco a media, teño que recoñecer. Eu non son moito de chucherías, eu son máis de doces típicos, oiches, destos que